Ben, pois boas tardes. Pedístesme que falase como, de alguna maneira, pois cheguei a ler literatura galega. O primeiro que teño que decir é que eu nací nun ambiente rústico, non? E, por tanto, estuve nací na cultura galega oral moi importante, que logo cando pois chegaron as miñas maos, pois cantares galegos, pois identificamos moitísimo, non? Porque casi soaban na xente que me rodeaba, non? Pero o primeiro libro que realmente pois chegou a min foi da Editorial Galaxia e foi Vicente Risco nunha historia de Galicia en castelán, pero moi útil porque me fixo unha visión, non, de todo o que fora. Bueno, pois aí arranquei, non, me busquei, acomodoume como se fosen, digamos, un posicionamento moi importante, non? Autor que eu respeto e que lín moito e que aprecio enormemente, non, como gran intelectual que foi. Pero realmente no na literatura o primeiro libro que chegou ás miñas mans pois foi Eduardo Pondal na colección Pombal, precisamente, de Castelos Vigo, non? De Xosé María Álvarez Velázquez, non? Que eu, pois, cando presentei o último libro, falei del, destes libros, porque me pareceu un risurdimento para a nosa época, porque estábamos completamente a cero de saber nada, nada máis que foi, digo, a orillas do Sar de Rosalía. Non se conocía, nin estaba en ninguna antoloxía, nin sabíamos absolutamente nada de ninguén, non? Entón, bueno, eu pues, levou unha curiosidade por estes libros, eran libros bastante fácil de comprar, baratos, e, bueno, merquei este libro. E impactoume enormemente, porque me identificou comigo mesmo, é dicir, digamos que viña a darme base ao meu ego propio da terra, non? Do que eu era, non? Un galego. E vou vos ler dous pequeniños textos. O primeiro, que se titula Ou mazarico que cantas. Ou mazarico que cantas tras bo pinal do marico. Non sei que me dá se te ouzo. Non cantes máis, mazarico. Calfero coitelo pasante punxente mesmo na llalma de cinto. Outro tamén pequeniño, Meniña rapaza nova. Meniña rapaza nova, ou rosa de Corcoesto, que te brandeas con gracia os doce sopros do vento. Se é certo que por ti vivo, se é certo que por ti peno, como din que é certo? Cúrame, ou rapariga, estas suidades que teño, estas suidades da alma, que non sei que padezo. Ti tes dos meus males a doce menciña, ou rosa de Corcoesto. Non ve os nomes que eran coñecidos, como estaban nos textos literarios. Foi un descubrimento moi grande. Isto para min. Hai outro poemiña pequeno. Verdaderamente este libro o teño anotado, teño incluso, sei cando o rematei, ahora, etcétera, e teño pues, moitas notas postas nel, non? E por eso escollo estos poemas que naquel momento pues, foron importantes, e siguen sendo, porque, bueno, logo descubrín que este foron un poeta épico importante, o sea, Oas, non? Pero, bueno, para min este libro é básico, isto é, para min, Pondal. E Bergantiños, e toda esa terra tan galega e tan con esa igrexa tan propia do mar Atlántico. Os camiños, os matos montesíos, os garridos ensoños, os lindeiros, os cantos ouidosos, os rexíos, os cómaros, os pinos, os regueiros.
as promesas, os trunfos, os desvíos, as doces espanzas, os sendeiros, todo me dá suidade e triganzas, todo me trae punxentes memoranzas. Ben, con isto pois queda este libro que eu teño sempre na miña lembranza e que o levo no fondo do corazón porque é un libro pois, para ben querido.